Vexo a escena gravada, pero non a través da pequena pantalla. Non penso na tele, Raymond. Penso no formato cinematográfico de toda a vida. O que no negocio chamamos anamórfico ou relación 2:35:1. E quero que me acompañes nesta viaxe fílmica, porque isto é cine, Ray. É beleza, beleza cinematográfica. Agora, prendemos a cámara. Entra en escena o protagonista. É gallardo, é ben parecido. Este cabrón guapo como un sol saiu da idade de ouro. Chámase Mickey Pearson. E que biografía nos ten o Mickey? É estadounidense, mais conseguiu bolsa para Oxford. Naceu listo, pero pobre. Pegou un chouto considerable, desde un parque de caravanas nas Américas a unha universidade inglesa secular onde deprendeu as escuras artes da horticultura. Pero non terminou os estudos, nin volveu á casa porque descubriu a súa vocación, unha vocación indecente. É un pillo de coidado. Comezou a pasarlles erva milagreira aos seus adiñeirados con discípulos universitarios. A cousa mal non se lle dá. É ambicioso, ten clara a súa meta e sabe moverse polas esferas da súa intricada sociedade. De modo que tira vantaxe da súa vantaxe. É unha besta famélica. É poderoso, desapiadado, arteiro, áxil, carismático e intelixente, pero algo se tería que enzoufar para chegar a onde chegou, para consolidar o poder, para demostrar que é máis que un guapiño de cara. Porque parvo non era que aguantado. Non, escondía un motor por baixo do capó e unha arma na funda. O caso, un santo non che nos é o Mickey. Ascendeu de moi mala maneira, gañou o poder a pulso, como quen di. Pero pasou destes comezos a darlles cancha aos seus afáns de norteamericano. Canto valerá xa? 100, 200, 500 millóns? E agora a trama enmaráñase. Mickey encóntrase nunha encrucillada vital. A clase media e máis la mediana idade botaron a perder a súa fame de violencia. Amolecerono. Quere cobrar as fichas e quitarse do xogo. E parece que encontrou o cliente perfecto. Corte brusco, por favor. Pasamos a unha cea de gala. Unhas palabras de gratitude para Michael Pearson pola súa enorme xenerosidade e entrega. O caso é que Mickey labrara unha relación moi especial co ilustrado, douto e perspicaz Matthew Berger. Xa, Raymond, xa sei que é un vaqueiro xudeu milmillonario, e alá lle engadimos un gringo máis cun melodrama en Inglaterra. E por último, para Matthew Berger, que atónitos nos deixou coa súa doazón para abrir a unidade de terapia cognitivo-comportamental. Estes dous carallos xa se coñecen. Vaiti saberse do encontro anual de traficantes internacionais das Vegas, e xa andaron xuntos en tratos. Pero desta, ven aí o gran golpe. A verdade é que non a esperaba. Matthew, mira ti por que te sentaron na cabeceira. Xogaches má pola calada, picarona. Impresionache la aristocracia. Gústame impresionala sempre que é posible. Mesmo comprende la importancia da indumentaria apropiada. Por suposto. O sentido de pertenza cobra peso en todos os campos da vida, e máis aínda se cabe no que concirno ao armario. Para cada vestimenta hai unha ocasión e para cada ocasión unha estrategia. Aquí empeza o baile de machos. Da roupa é do que menos falan, Raymond. Arre, carallo. Parecen talmente dous cans a uliscarse o ollo intelectual do cu un ao outro. Andan a ver quen a ten máis grande. Michael, xa me tarda facermos negocios. Se nos dispensades, Faltaría máis. despedímonos do anfitrión. Ti que pensas? Non estou segura. É un raposo. E os raposos son moi previsibles. Eu son xudía e ele é xudeu. Como o metas no galiñeiro, armache unha carnicería das gordas.